Grazas, presidenta. Bos días, señores deputados, señoras deputadas. Tamén quero saudar ás persoas, ás mulleres, grupos de mulleres e grupos feministas que nos acompañan na tribuna. Efectivamente, hoxe é un bo exemplo do modelo industrial ou do modelo económico que ten o Goberno do Partido Popular para Galiza. Acabamos de debatir unha iniciativa a respecto do sector naval. Un sector naval que está agonizando, como hoxe miles de persoas, de homes e mulleres, están berrando nas rúas de Ferrol. Un sector punteiro, un sector que pode xerar coñecemento engadido, un sector que o señor Feijóo vai a vender como moito a México. E, mentras tanto, a seguinte iniciativa debatimos a respecto da minería. Minería que gabábase o señor Feijóo que crea 7.000 postos de traballo, dixo esta mañá, pero que non dixo é que o verdadeiro interese do Partido Popular é promocionar a mega minería. Por iso, hoxe, as súas palabras foron exactamente as seguintes. Todas as actividades están sometidas ás leis, ás reglas e ás normas. Iso sentenciou o señor Feijóo esta mañá na sesión de control ao Goberno. Por iso, o Bloque Nacionalista Galego demandamos a retirada do Plan Sectorial de Actividades Extractivas de Galiza porque non cumple a lei da minería vixente neste momento. Se efectivamente o señor Feijóo quere cumplir as leis, as reglas e as normas, como dixo esta mañá, ten que retirar este plan sectorial de actividades extractivas, porque en Galiza non existía ningunha norma que regulara a minería até o 2008. No 2008 foi aprobada unha norma para ordear exactamente a minería. De feito, no propio título da norma reza Lei de Ordenación da Minería de Galiza. O que pretende esta norma é crear un ámbito social, o Consello da Minería de Galiza, onde estén todos os sectores implicados na minería, véxase a Cámara Mineira, os sindicatos do sector, tamén as asociacións medioambientalistas, tamén os montes e Mancomún, tamén os concellos mineiros, para poder elaborar o plan sectorial de actividades extractivas, porque, efectivamente, a función fundamental do Consello da Minería de Galiza era elaborar o plan sectorial que hoxe demandamos a súa retirada. Que fixo o Goberno do Partido Popular durante 5 anos? Non desenvolver nin unha soa liña desta lei da minería. Non puxo enriba da mesa o desenvolvemento do Consello da Minería, por moito que lle lo demandamos dende a oposición. Pero agora presenta o plan sectorial. Evidentemente, non está consensuado, non está feito por quen debería facelo según di a norma, é dicir, polo Consello Galego da Minería. Soamente está feito pola Cámara Mineira, é dicir, está feito de parte, de unha das partes que debería estar na negociación dese plan sectorial. Este plan sectorial nace xa con un pecado orixinal, ser feito soamente pola Cámara da Minería. De feito, se o analizamos, podemos ver, efectivamente, como xa foi comentado, que Galiza todo o seu territorio é considerado como unha mina ou incluso erros tales, como na páxina 52 ou na páxina 79, xa falar de Corcoesto como un proxecto industrial estratégico. Iso lévanos a pensar que a publicación do plan sectorial neste momento corresponde a unha motivación, a unha única motivación, dar luz verde a Corcoesto. Son moitas as diferentes pasos que está dando o Goberno para que Corcoesto poda ir adiante. Agora tamén saca unha orden de subvención para a minería onde a comarca da Costa da Morte, a comarca é prioritaria no ámbito da minería. Curiosamente, agora é prioritaria para a investigación e análise das terras no ámbito da minería. Justamente agora, no 2013, en xuño de 2013. Todos os pasos que vai dando o Goberno de Feijóo son para legitimar e para dar carta verde a este proxecto de mega minería que nos opoñemos como se opón toda a cidadanía galega por ser contaminante, por non crear riqueza e por ser un modelo que a empresa multinacional canadiense non se atrevería de ningún xeito a levar adiante no seu territorio, porque as normas do seu territorio lle impiden destrozar unha zona como é a comarca de Bergantiños e buscan
gobernos cómplices e buscan normativas que lle permitan facelas noutra parte do mundo, e neste caso en Galiza. Por iso, porque nós consideramos que non se está desenvolvendo a normativa vigente, porque efectivamente queda moi claro na norma actual que é imprescindible emitir ese informe por parte do Consello da Minería para levar adiante o Plan Sectorial de Actividades Extractivas, porque neste momento a ordenación da minería debe facerse establecendo claramente, segundo a lei, bases para o desenvolvemento dunha minería sustentable, identificando zonas para o potencial mineiro, cousa que non fai, mellorando a seguridade das explotacións mineiras e dos establecementos para o seu beneficio, armonizando as actividades extractivas co resto dos usos do chan. Vésase ordenación territorial, agraria e ambiental. Esqueceron ler a lei vixente, porque neste plano que se nos presenta non existe ningunha armonización territorial, agraria e ambiental. E, evidentemente, Corcoesto é o mellor exemplo. Tampouco leron na lei que o aproveitamento ordenado e sustentable dos recursos mineiros de maneira que sexa compatible ca protección do medio natural e co patrimonio cultural. Non hai unha soa referencia, nin unha liña no Plan Sectorial de Actividades Extractivas, menos a racionalización do emprego de recursos naturais e de residuos a través da implantación de melloras técnicas dispoñibles e a valorización. Claramente, actividades con cianuro e con arsénico, como se propoñen para Corcoesto, non serían valoradas se seguíramos o texto da lei, menos a promoción da investigación ou a búsqueda dunha maior vinculación da minería coa mellora da economía das zonas nas que se sitúan as explotacións e o fomento da creación de emprego. Porque, efectivamente, vostedes, a través da minería en Corcoesto, destruirán máis emprego do que crearán. Destruirán emprego de calidade en función dos intereses da multinacional canadiense. Por todo isto, nos creemos que o Plan Sectorial de Actividades Extractivas é posto a disposición, neste momento, a disposición pública, porque o que quere o Partido Popular é legitimar a mina de Corcoesto. O vimos cando vai a Europa buscando apoios a unha minería que dende Europa non está legitimada. Vostedes saben perfectamente que a normativa europea non dá carta blanca a minería con cianuro polo seu grande impacto ambiental, pola destrucción que produce no medio ambiente e a destrucción que produce en zonas agrarias e en zonas, ademais, de marisqueo e de pesca, como é, por exemplo, o Anllóns. Por todas estas consideracións, nos queremos defender hoxe para que o Partido Popular teña a capacidade de votar o cumprimento das leis. Mantemos o noso texto, entendendo as aportacións que se fai dende o Grupo da Alternativa Galega de Esquerdas, porque queremos que exactamente o Partido Popular vote se está a favor do cumprimento da normativa vixente que obriga ao Goberno a presentar un plan sectorial de actividades extractivas que este consensuado polos asentes que forman parte do ámbito da minería, do medio ambiente, dos montes en Mancomún e tamén dos concellos mineiros. Queremos saber se efectivamente o Partido Popular leu a norma vixente da minería e se a leu, polo tanto, debe votar afirmativamente a retirada deste plan sectorial de actividades extractivas porque non cumple esa normativa. Se vostedes votan desfavorablemente a esta retirada, terán que decirlle ao señor Feijóo que non está legitimado para volver a decir nesta Cámara, como dixo esta mañá, que todas as actividades están sometidas ás leis, ás reglas e ás normas. Vostedes len as leis en diagonal, as len segundo os seus intereses, en este caso, o que é peor, segundo os intereses das multinacionais que buscan chan barato para poder asentarse en Galiza. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias.